Pasamos ao punto 8 do orden do día, que é a aprobación do expediente da expropiación do Paseo da Seara. Van a intervir primeiro, porque hai varias palabras pedidas aos grupos políticos, e despois darémoslle intervención tamén ao revés, como queiran. Non temos problema ningún, como... Por deferencia normalmente falan. Falen, que teñen o turno de palabra. Primeiro os do turno de palabra e logo os grupos políticos, parece? Bueno, pois paso a ler a proposta. Proposta da Alcaldía sobre a expropiación do paseo marítimo da Seara. Bueno, vamos a... O proxecto do paseo do Treito de Seara, que é un proxecto creo que importante para todos os veciños de Moaña, surge pois dunha demanda veciñal de fai xa moitísimos anos que todas as corporacións implicadas tratan de sacar adiante. Nós nada máis chegar ao goberno, tamén fixemos os nosos trámites con varias administracións, tanto co Estado, con Costas, coa Xunta de Galicia, e puxemos encima da mesa a necesidade de que tiñamos un tramo de paseo, neste caso no Paseo da Seara, que fai un tapón e, de algunha maneira, non deixa seguir o paseo marítimo. Entonces é unha demanda veciñal. Eu penso que, de algunha maneira, os grupos que agora conformamos a corporación debemos pensar ben o que vamos a votar hoxe. A proposta que nós traemos hoxe creo que é unha proposta seria. No momento que nós pedimos, de algunha maneira fixemos as gestións tanto en Costas como na Xunta e outras administracións para mirar cal era a mellor forma de levar este proxecto adiante. E había varias alternativas. Unha era ocupando o paseo polo mar. Falamos con Costas e de algunha maneira dicían que non é posible ocupar con un paseo, sacarlle ao mar máis espacio. Entonces, motivado que tamén da plataforma de afectados por a lei de costas levaban tamén 14 ou 15 anos reclamando de algunha maneira que os seus terrenos que estaban afectados que quedaran desafectados por costas, e de aí surge un novo proxecto que é de facer a través da zona que queda de tránsito, unha zona que queda na beira da beira do mar, todas esas propiedades están, por lei, ten que deixar unha zona de tránsito que é de 6 metros. Entón o que se procede aí é a valorar, despois de consultar con Costas, que facer o paseo por mar non era viable, unha porque non permitía, ou iso foi o que nos dixeron, entón que tiñamos a posibilidad de urbanizar esa zona por eses 6 metros que quedan, en que son propiedade dos veciños. Os veciños falouse en varias ocasións con eles durante estes dous últimos anos, e hubo nun principio que todos os veciños estaban de acordo, hubo un momento que todos os 8 veciños estaban de acordo, pero a medida que fomos avanzando, fomos propoñendo, incluso sacamos a concurso un proxecto para que as empresas que quixeran redactar o proxecto para aquí para o Concello, presentaron as empresas, levou una, pois despois destas 3 ou 4 empresas que se presentaron, recordo creo que foron 3, déuselle á empresa Lagares Oca, que presentou un proxecto de urbanización do que é o paseo. Vós e eu, como veciños de Moaña, conocedes como está esa zona. É unha zona que eu creo que os veciños de Moaña non nos merecemos que esa zona continúe así. Pensamos que esa zona é unha zona por urbanizar, e por eso nós fixemos todas as gestións habidas e por haber, conseguimos compromiso económico da Xunta de Galicia, no caso de infraestructuras, e ao mismo tempo tamén de Porto de Galicia, para que poder urbanizar esa zona. Independientemente, presentouse un proxecto, había outros proxectos, había outras alternativas, pero neste momento, pois, surgiu, colleuse este. Este proxecto que se pretende aprobar hoxe aquí vai ter unha exposición ao público durante 30 días para que calquer veciño poida alegar sobre este proxecto, poida presentar algunha modificación se considera oportuno ou poida presentar calquera alegación que considere o mellor que podería mellorar este proxecto. Iso todos entendemos que calquer proxecto pode ser mellorable ou non mellorable, que se pode, de alguna maneira, alcanzar calquer tipo de acordo, que é o que por iso traemos aquí, porque eu creo que é un proxecto importante para Moaña, que, a ver, non todos os proxectos nos teñen que gustar, porque ao mellor habrá cousas que me poden gustar máis ou menos, pero sí que calquer veciño, ou calquer colectivo, ou calquer técnico, ou mismo calquera plataforma pode presentar calquera modificación se cree necesario, se cree oportuno, para de alguna maneira que este proxecto pois sea o mellor para os veciños de Moaña, sea o que realmente queremos, pero iso sí, no seu momento, claro que había un paseo como se fixera, se todos conocedes, alá no Con, ocupando quizás o mar, pero ahora Costas pois está máis receptiva niso, e entón dindo, habendo suelo, habendo unha zona de tránsito normal, é que se modifique, o sea, que se urbanice o que é o suelo. Aí cos veciños, perdonar, cos veciños falouse, díxeno antes, que hubo un momento que hubo un acuerdo por parte de todos. De feito, os veciños firmaron a maioría e despois ao final quedou unha familia que sí, no seu momento, cando eu os visitei non nunha ocasión, senón en varias ocasións, eu creo que me reunín con todos os veciños, non unha vez sola, senón varias, para intentar que, bueno, que axudaran a levar este proxecto adiante e urbanizar de algunha maneira esa zona tan importante para o noso municipio. E nese momento a maioría dos veciños firmaron, están aí, eu xa Xunta de Galicia, pero hubo un momento que, bueno, pois unha familia deuse atrás, porque realmente diante dos técnicos de costas, que eu sempre os visitei acompañado de técnico de costas e o redactor do proxecto, as palabras foron, si, esto vos sabedes que hai máis dun ano que se desafectou por parte de Costa do Estado estes terrenos, e as palabras foron diante de Costa, diante de técnico de costas, diante miña e diante dos técnicos que redactaron este proxecto: se desafectades, se sodes capaces a corporación de desafectar os terrenos que están afectados por a lei de costas, podedes pasar, porque isto é zona de servidumbre paso, zona de tránsito, e nós non temos problema ningún se as propiedades siguen a ser nosas, que realmente con este proxecto de expropiación que se trae aquí, as propiedades siguen sendo dos dueños. Aquí o que se fala é de utilizar uso. Neste caso, da expropiación que traemos hoxe aquí, non é quedarnos coa propiedad, é quedarnos co de uso, o sea, expropiación do uso público. Eu penso que é un proxecto importante, independientemente que haxa cousas que modificar, que arreglar, pero eu creo que todos os veciños debemos arrimar o ombro para sacar este proxecto adiante, porque todos sabemos cal é a situación que se encontra en todas as administracións. A administración, neste caso, ten un compromiso con Moaña para intentar mellorar esa zona, e eu penso que debíamos aproveitar unha por un motivo, porque sería unha pena que eses cartos foran invertidos noutro lado, ao mellor, e ao mesmo tempo porque, independientemente de urbanizar esa zona, nun futuro calquera outra corporación pode incluso mellorar a maiores ese paseo, pero eu entendo que era o momento de traelo, así o goberno decidiu traelo, eu espero contar co apoio de todos os veciños, independientemente que nos poida gustar máis ou menos, pero aproveitar esa cantidad, porque estamos falando dunha cantidad importante para os tempos económicos que corren, que se faga esa inversión, que de alguna maneira se urbanice esa parte de Moaña, que eu creo que é importante, porque eu creo que os fins de semana, por a semana, en tempo de verano, que moitas familias nos visitan de fora, de alguna maneira, pois miran que realmente que os que veñen de Meira, ao chegar aí a Salitre, hai que cruzar a carretera, tanto nenos con bicis como con sillas, e ao mesmo tempo, cando vimos da zona de alá, cando chegamos á Casa do Mar, pois hai que ver todos a carretera, nos encontramos unha confrontación total. Menta aí nunha, pois se queremos nunha acera dun metro ou de metro e pico. Eu creo que era o momento de poder sacar esta parte deste proxecto adiante, independientemente, como digo, que vamos a ter 30 días para que calquera veciño faga unha alegación. Eu o que pido é comprensión neste proxecto, mirar que non se trata de que sea un proxecto do PP, nin do Bloque, nin do PSOE, trátase dun proxecto po pobo de Moaña, unha inversión po pobo de Moaña, que creo que de algunha maneira debíamos de aprobar. Eu pásovos a ler a proposta e dicirvos que este proxecto consta tamén dun informe jurídico que é de Calixto Escariz, que é un proxecto que, independientemente de algún informe, ten un informe tamén da intervención, donde di que hai un creito que máis ou menos a expropiación deste terreno, do uso deste terreno, serían sobre 2.500 euros, a 10 euros metro cuadrado, estamos falando dunha cantidad, se queremos, mínima, e pásovos a ler entonces máis ou menos a proposta que temos de alcalde. Primeira, a Xunta de Goberno Local da sección 21 5/2013 acordou a adxudicación da asistencia técnica para a redacción do proxecto constructivo e dirección da obra do Paseo Marítimo de Seara. Para a súa execución é necesario proceder á expropiación dos terrenos necesarios para a súa execución. Por tal motivo, proponse ao Pleno da Corporación o seguinte acordo. Primeiro, a aprobación inicial do proxecto Paseo Marítimo de Seara, dotado dun orzamento para o coñecemento administrativo de 347.224,26 máis o IVA 72.917 euros, que fai un total de 420.141,35 euros, e o anexo das expropiacións redactado por a consultoría Lagares Oca SL. 2. Incluir o proxecto do Paseo Marítimo de Seara no Plan Municipal de Obras e Servicios 2014 a efecto de expropiación dos terrenos afectados polas obras, correndo o seu financiamento a cargo da Xunta de Galicia. 3. Declarar a utilidade pública da obra Paseo Marítimo de Seara coa base do previsto no artigo 94 do Real Decreto 781 de 1986, que aproba o texto refundido das disposicións establecidas en materia de réxime local de 10 da Lei do 16 de decembro de 1954 da expropiación forzosa. Declarar a necesidade da ocupación dos terrenos incluídos no proxecto técnico do Paseo Marítimo de Seara en base ao previsto no artigo 17.2 da Lei 16 de decembro de 1954 de expropiación forzosa para comprender o proxecto de obras e servicio de descripción material detallada, unha relación concreta e individualizada na que se describen en todos os aspectos material e xurídico e bens e dereitos que consideren necesaria a expropiación. Aprobar a relación concreta, individualizada e valorada dos bens e ocupar necesariamente para a execución da obra do Paseo Marítimo da Seara o que se recolle no proxecto redactado pola consultoría Lagares Oca SL. 6. Proceder á publicación deste acordo na forma que se refiere ao artigo 18 da Lei de Expropiación Forzosa, abrindo información pública durante un prazo de 15 días no tabuleiro de anuncios do Concello e do Boletín Oficial da Provincia, con notificación persoal aos interesados para que os titulares de bens e dereitos afectados pola expropiación poidan interesados para que os titulares de bens e dereitos afectados da expropiación e achegar por escrito cantos datos permitan e rectificación dos posibles erros que se estimen na relación publicada ou oporse á ocupación da disposición dos bens e dereitos por motivos de forma ou fondo, que deben fundamentar motivadamente os efectos da corrección de erros na descripción material e legal dos bens. Calquera persoa natural ou xurídica poderá comparecer alegando cantos antecedentes ou referencias estime pertinentes. Aprobar inicialmente a relación dos terrenos que consta no expediente do proxecto Paseo Marítimo de Seara, cuxa ocupación ou disposición se consideren necesarios para os efectos de expropiación forzosa polo procedimento de urxencia reguladora no artigo 52 da Lei de 16 de decembro de 1954 sobre a expropiación. Na relación exprésase xunto co estado material e xurídico de cada un dos bens, os dereitos, os nomes dos propietarios e dos seus representantes. No caso de que non se produzan alegacións, considérase aprobada definitivamente aquela relación iniciado o expediente expropiatorio e de producirse, estímase, o informe técnico sobre este. Remitir o expediente de referencia ao Consello de Goberno da Comunidade Autónoma para que declare urxente a ocupación dos bens afectados pola expropiación. A xustificación da declaración de urxente ocupación de bens e terrenos afectados pola referida obra fundaméntase por ser unha obra necesaria que permita vertebrar o actual paseo interrompido no lugar deseado e poder dar continuidade ao actual e permitir a seguridade dos viandantes que utilicen dito paseo. Na actualidade, no litoral de Moaña, o tramo de Seara rompe a continuidade do tránsito peonil e en bicicleta, constituindo un tapón para paseantes e para ciclistas que se atopan bloqueados entre a Casa do Mar e o edificio Salitre, xa que polo interior circulan os coches que non existe espacio físico para pasear. Con este proxecto resólvese esta continuidade dende o Paseo de Moaña ata o río de Puntillón mediante o carril bici de 700 metros, unha pasarela de madeira con novas baixadas ao mar e ademais ordénase e repárase o aparcadoiro con 48 plazas e créase tamén un novo parque infantil, reparando e renovando os pavimentos de toda a zona interior pública e das súas rampas e escaleiras de pedra existentes na zona. Esta é a proposta que se trae a pleno. E tamén dicir que o convenio da Xunta de Galicia chegou para firmar o 24 de marzo, que o temos aquí. Aquí está o convenio para firmar, que está en secretaría para que o secretario informe, para proceder a aprobalo en Xunta de Goberno no verano que se inicien estas obras. Ese é o compromiso que hai. E ahora paso bueno, ás intervencións por orden que as temos aquí. E ten a palabra primeiro Juan Rivas, que solicitou a súa palabra. Buenas tardes. Bueno, realmente me parece increíble que se cometan los errores que se están cometiendo con este tema y la absoluta desinformación, porque lo que acaba de leer el alcalde es la descripción del proyecto, de mi proyecto, no es la descripción del proyecto que se va a hacer, pero que vamos, estoy alucinando, pero bueno. Voy a contar toda la historia porque lo primero que hace falta para poder votar y para saber es la información, es estar informado, ¿no? Y desde luego el alcalde pues no se está informando, ni a ti, yo creo que a nadie, porque, vamos, bueno. Lo primero que quiero decir es que me parece tristísimo que desde el año 2011 solamente he trabajado para el Concello de Moaña para parar proyectos. Empezando en el año 2011, pues, dedicando muchísimo esfuerzo, muchísimo dinero para parar el desdoblamiento del vial de Tirán. En el año 2012 tuve que volver a trabajar para descifrar todos los planos, que siempre son ilegibles para que la gente no se entere de nada, tanto de la vía rápida, después de la famosa circunvalación que pasaba por el medio de Moaña, y en el año 2013, para rematarlo ya, y para rematarlo, porque casi me voy al otro barrio, el parque eólico, ¿no? Esto es más o menos hace un año, ¿no? Entonces hace un año yo decidí dejar de hacer estas cosas porque, pues, se me iba la vida en ello, y se me iba el dinero, y se me iba el trabajo, y se me iba todo, ¿no? Pero, una vez más, me veo obligado a salir al paso para informar de lo que no se informa desde el Concello, ¿no? Y en este caso es más grande, porque los cuatro proyectos que os acabo de decir fueron proyectos que vinieron de fuera, ¿no? Pero es que en este caso es un proyecto que parte del Concello de Moaña, ¿no? Desde el principio del proceso lo único que ha habido es falta de información, no se ha dicho nada. Y hoy que se pretende aprobar este proyecto, se habla de todo menos del proyecto, si os dais cuenta, porque al final alguien sabe lo que se va a hacer. ¿Alguien sabe lo que se va a hacer aquí? ¿Sí? Bueno, creo que os voy a aclarar algunas cosas. Bueno. Desde luego, por supuesto que hay que hacer esta actuación, porque es absolutamente necesaria, es una actuación absolutamente necesaria. Pero yo no sé a vosotros, pero a mí no me vale de cualquier manera, porque cuando las cosas se hacen mal, pues se estropea un sitio y se estropean oportunidades. En este caso, yo creo que Este tramo de costa es un tramo de costa histórico, es un tramo muy importante, es un tramo que tiene edificaciones históricas, es un tramo que merece ser mimado, no merece ser arrasado. Bueno, el proceso, todo este proceso comenzó en el año 2011 y comenzó, perdón por dar la espalda, un momento, comenzó con este anteproyecto. Este anteproyecto, elaborado por mí, y bueno, pues este era la tercera vez que dibujaba un proyecto para el tramo de Seara, ¿no? Llevo muchos años pensando en esto, porque no es fácil, es un tramo muy complicado, hay muchos factores. Y realmente la idea surgió, la tercera idea surgió situándome en la esquina de la Casa del Mar. Situándome en la esquina de la Casa del Mar, digamos, vi claro que la solución pasaba por hacer una pasarela, un puente, digamos, ¿no? Separado de las carpinterías de Ribeira, de tal manera que las carpinterías de Ribeira pudiesen seguir funcionando y tuviesen un futuro, digamos, ¿no? Esta pasarela, bueno, el anteproyecto era muy importante plantearlo todo por fuera, no meternos en las propiedades, para que no se parase, digamos, ¿no? O sea, en el momento que te metes en las propiedades, enseguida, pues salen los propietarios y se puede detener el proceso, ¿no? Entonces la idea era, vamos a hacerlo todo por fuera, el paseo peatonal y el carril bici, y si al final del proceso, en medio del proceso, conseguimos las propiedades interiores, pues mejor, tenemos 6 metros más, ¿no? Bien, la base de la actuación era hacer una actuación emblemática, que consistía en, había varios factores importantes, ¿no? El primero era conectar, efectivamente, como acaba de decir el alcalde, hacer un carril bici de 700 metros, porque lo que acaba de escribir el alcalde en este papel que se pretende aprobar no es el proyecto de Lagares. Lo que acaba de describir el alcalde en el papel y lo acaba de decir por escrito es este proyecto. Es increíble, pero es verdad. ¿Cómo pueden estar tan desorientados, vamos a decir, ¿no? Los 700 metros, este tramo de costa mide 250 metros. ¿De dónde salen los 700 metros? Bueno, pues ¿sabéis de dónde salen los 700 metros? Porque este anteproyecto, además de resolver el carril bici en el tramo de Seara por la parte de fuera, conectaba el carril bici hasta el Fisgón, que es el tramo que falta de carril bici para completar todo el tramo desde el Con hasta la isla San Bartolo, ¿no? De ahí salen los 700 metros, porque en este proyecto no hay 700 metros de carril bici, en este proyecto hay 220 metros de carril bici, ¿vale? Bueno, además, la base de la actuación era potenciar y preservar las carpinterías de Ribeira y hacer una puesta en valor de las carpinterías, es decir, no tocarlas, pero no fastidiarlas, es decir, dejar un tema abierto para que en un futuro, en el 2018, cuando se acabase la concesión, pues poder hacer una musealización o que el Club Sudeste, que ahora ocupa una de las carpinterías de Ribeira, pueda continuar con su actividad, ¿no? Y el otro punto importante de la actuación era el río Puntillón. El río Puntillón formó parte de la actuación de costas del Estado en el año 2002, en donde el tratamiento que hizo Costas del río Puntillón fue la cerrada, ¿no? O sea, había un tubo de saneamiento que es donde está el río, y Costas lo que hacía era chapearlo de piedra, convertirlo en una especie de muellecito, ¿no? Al final se le pidió que quitasen ese muellecito y quedó como un tubo de saneamiento, es decir, no hicieron nada, una palabra, ¿no? Esas eran las bases, ¿no?, de esta actuación. Y para que digamos, pudiese tirar para adelante todo el tema, hablamos del año de junio de 2011, además de preparar todo el anteproyecto, en donde, bueno, pues, es un anteproyecto muy trabajado, en donde pues la parte de urbanismo está trabajado, toda la parte histórica, por supuesto, ¿no? Bueno, un proyecto como hay que hacerlo, quiero decir. Pues hay que analizar todo muy bien, hay que analizar, pero desde el pasado, la evolución de la costa, etcétera, etcétera, ¿no? Bueno, y este proyecto, que esta es la copia A3, esta es la copia 4, llevaba que los anteproyectos no es necesario que lleven un presupuesto, pero en este caso sí era necesario hacer un presupuesto de la actuación. Para que el alcalde se pudiese desplazar a donde haga falta para conseguir el dinero. Bien, entonces también os podéis preguntar de dónde salen los 420.000 euros famosos del proyecto. Pues los 420.000 euros famosos del proyecto salen de este anteproyecto. Todo partió de aquí. Y los 420.000 euros famosos del anteproyecto y que ahora están sobre la mesa, es lo que costaría hacer 700 metros de carril bici, hacer todo el paseo por fuera, pavimentar todas las calles de acceso transversales, porque las calles, o sea, hacen un paseo transversal, pero después hay cuatro calles transversales de acceso a ese paseo a la costa, ¿vale? Esas calles también se pavimentaban, hacíamos un parque infantil y ya bueno, pues dentro del parque infantil se metía una escultura emblemática, como suele hacer, ¿no? Bueno, porque creo que también es muy interesante, ¿no? Bueno, con este anteproyecto, el señor alcalde se desplaza junto del señor Feijóo. Por cierto, que hasta tuve que pagar las fotocopias, que ni eso me pagaron, todas las copias pagadas por mí. Y todo bien encuadernadito, porque claro, iba a ir a donde iba a ir y tenía que ir bien presentadito, ¿no? Como no tenían dinero ni para fotocopias, pues tuve que pagarlas yo y en color y todo bien encuadernadito. Bueno. El señor alcalde se desplaza a Santiago junto al señor Feijóo y pues les gusta la actuación, era una actuación, la verdad es que muy, muy, muy interesante, ¿no? Lo que proponía la actuación. Y el señor Feijóo dice, bueno, pues vale, lo hacemos de esta manera, 50% Portos de Galicia, 50% Consellería de Infraestructuras y el proyecto y la disposición de los terrenos tenía que ser el Concello de Moaña. Hasta aquí todo correcto. Bien. Entonces, bueno, pues, llega el momento de, una vez que ya está firmado el convenio y está firmado y ya hay 420.000 euros para hacer la actuación, hombre, se supone que tendrían que encargarlo a mí, pero claro, como legalmente a dedo no pueden, bueno, pues tendrían que buscar la manera, que existe la manera, de poder encargármelo, ¿no? Entonces, hacen un concurso. El Concello hace un concurso restringido, donde me invitan a mí y a dos ingenierías, una de Vigo, la Gavis, y otra de Coruña. Y las bases del concurso, curiosamente, sorprendentemente, lo que más valoraban en puntuación, porque al final el resultado del concurso era a través de puntos, ¿no? Entonces, la mayor valoración era el precio más barato del proyecto. O sea, que cobrase menos, se llevaba la mayor puntuación. En primer lugar. En segundo lugar, lo que más se valoraba era el plazo de ejecución del proyecto. El plazo de ejecución del proyecto. Y en tercer lugar, pero con muchísima diferencia, que casi no valía nada, era la propuesta arquitectónica. Bien. Además, un proyecto, este proyecto, a mí me costaría, o sea, yo cobraría por este proyecto más de 30.000 euros. Dentro de las bases del concurso ponen como tope 15.000, o sea, como máximo podías cobrar 15.000 y el máximo plazo de ejecución 2 meses, ¿no? Bueno, yo ya te digo, yo perdería dinero con este tema, pero aún así, claro, llegado este momento, 2 años de trabajo, ¿sabes? Bueno, pues digo, bueno, pues 15.000, a una costa de perder pasta, ¿no? Como siempre, ¿no? Porque no es la primera vez que me pasan cosas parecidas. Entonces yo presento mi propuesta con los dos topes, 15.000 euros de precio del proyecto y 2 meses de plazo de ejecución, que bien me hacía falta, ¿no? Bueno, Lagares presentó su propuesta, 10.000 euros, que no da ni pa pipas, y un mes de plazo. Bien, además, dentro de esos 15.000 euros que como máximo se podía cobrar, había que meter, ¿no? O sea, no era solo el proyecto y la dirección de obra, era proyecto, dirección de obra, medición del plano topográfico, estudio geotécnico, coordinación de seguridad y salud y estudio básico de seguridad y estudio básico de seguridad y salud. Un buen paquete, o sea, todos los trabajos externos por 15.000 euros. Bueno, efectivamente, llegó Lagares, es una ingeniería de Vigo, y puso 10.000 y un mes y ganó el concurso. Bueno, pues yo me quedé fuera. Pues a partir de ahí, yo corté totalmente relaciones con el Concello de Moaña, es decir, hace más de un año que no vengo por aquí. O sea, la última vez que estuve aquí fue precisamente presentando. El parque eólico, otro tema sangrantísimo para Moaña. Y a partir de ahí, bueno, sigo el tema a través de la prensa, ¿no? Bueno, primero os quiero explicar, porque desde el anteproyecto al concurso pasaron 2 años más o menos, ¿no? Yo en esos 2 años no estuve parado. En esos 2 años, los pliegos que me quedaban por resolver, los resolví y los presenté. Al concurso había que presentar 5 atreses en la propuesta, que son estos. Entonces, bueno, una vez más, la clave del proyecto, la clave del proyecto era, digamos, la pasarela que dejaba a las carpinterías de Ribeira operativas, una pasarela por fuera, ¿no? Entonces, pues me desplacé y fui a hablar con la asociación con Sudeste, con Pablo, que está ahí. Fui a hablar con Pablo para plantearle las soluciones que yo tenía, las alternativas, ¿no? Entonces tuvimos una reunión y Pablo, bueno, Pablo y compañía, ¿no? Pues a la solución que llegamos era que lo primero me dijo que necesitaban más espacio dentro del espacio que quedaba. Fijaros qué bonito quedaría esto. Porque está bonito co rabo da gallina, compadre. Bueno, más espacio en la dársena. Y después, la primera idea era, para que pudiesen pasar las embarcaciones por debajo, era que el puente subiese de cota para que los barcos pudiesen pasar por debajo, ¿no? Pero era muy justo, realmente era muy justo, porque tenía que tener bastante cintura y tal, ¿no? Entonces, bueno, solución, un puente levadizo. Entonces, planteamos que la entrada a la dársena se hiciese a través de un puente levadizo, pero un puente levadizo tipo holandés, con contrapesos. Bueno, es algo muy factible y no es algo carísimo, digamos, pero sí aumentaría los 420.000 euros, ¿eh? Porque los 420.000 euros del anteproyecto no contemplaban el puente levadizo, ¿no? Es decir, que para hacer esto habría que aumentar el presupuesto. Bueno, y pues todos los detalles, o sea, digamos, todo lo que es la intervención, bueno, en este caso también, las novedades respecto al anteproyecto, serían que sí ocupaba ya los 6 metros, se contemplaba la expropiación de los 6 metros de la franja privada y se detallaba todo, es decir, todo el proyecto se trabajaba con el tipo mobiliario que vemos en Moaña, en las situaciones en el Con o en el Paseo de Moaña, el Banco Miramar para adelante, es decir, el mismo mobiliario, fuentes, papeleras de madera, ¿no? Bueno, pues todo ese lenguaje, digamos, pues continuaríamos con todo ese lenguaje, ¿no? Además de la escultura, ¿no? Bueno, se presentaron todas las secciones, aquí podéis ver un poco pues, lo que se presentó. No sé si lo conocéis vosotros del PP, me da que no. Se presentó con secciones. Bueno, todo muy explicadito, todo muy detalladito, ¿no? Y por supuesto, dentro de la propuesta seguía contemplando dignificar la desembocadura del río Puntillón, que la desembocadura del río Puntillón lo único que se hacía era un pequeño detalle para que se vea que es un río y no un tubo de saneamiento, porque ahora no existe el río. Entonces, el detalle era simplemente, ahora mismo remata en una línea recta la costa, ni no ves río ni ves nada, no hay nada que te diga que haya un río, ¿no? Entonces sería simplemente echar un poco para atrás la línea de costa y hacer un pequeño puente de madera, que sería el final de la intervención. ¿Lo ves? Bien. Aquí veríais, bueno, esto sería el puente levadizo, que no es nada mecánico, solo que funciona con contrapesos. Hay miles de puentes levadizos en Holanda y funcionan desde hace cientos de años, vamos, que no es ninguna tirada de la moto, lo quiero decir. Bueno, y aquí veis el puente levadizo y la carpintería de Casqueiro, pero la carpintería de Casqueiro está situada justo en el borde del mar. Si los que la conocéis sabéis que está justo en el borde del mar y después salen las vías hacia adelante, ¿no? La carpintería de donde está ahora Sudeste está un poquito más atrás, ¿vale? Entonces, esto, hasta aquí el concurso. Bien, a partir de ahí, se falla el concurso, gana Lagares y sigo toda la historia a través de la prensa, ¿no? ¿Y qué es lo que, la información que llega? Que es casi ninguna o ninguna, ¿no? O sea, hasta hace muy poquito, el plano lo publicaron hace muy poquito. Yo lo que leo es, una y otra vez, ¿no?, que el proyecto, a medida, bueno, tardaron más de un mes en hacer el proyecto, también quiero decirlo. Estamos intentando hacer el proyecto por la parte de tierra para que la obra salga más barata. Y yo alucino, o sea, hay dinero para hacerlo todo por fuera, arreglar todo por dentro, hacer todas las desalojaciones y hacer el carril bici hasta Moaña, hasta el Fisgón, y vienen unos tíos de Vigo a decir que hacen todo por dentro para ahorrar dinero. Pues es que no hay que ahorrar dinero, hay que gastarlo todo. Hay que gastarlo todo, no hay que ahorrar dinero en este caso, porque el dinero ya venía, el presupuesto ya venía fijado de antemano. Bien. Entonces, claro, digo yo, bueno, esto es increíble, realmente es increíble. Bueno, y ahora, y después, las otras explicaciones que se daban de este proyecto, que ahora os lo voy a explicar, porque va, por supuesto que lo voy a explicar, porque aquí nadie explica nada, tendré que explicarlo yo una vez más. Bueno, entonces, ¿qué? Sí, pero Sí, bueno, tranquilos. Entonces, primero os voy a leer la explicación de este proyecto que da el Concello de Moaña. Prensa de hace 2 días. Salió el sábado en el Faro y en el Atlántico, salió ayer y ahora os lo acaba de leer lo mismo el alcalde, que es la explicación de este proyecto. Y dice: un carril bici de 700 metros, una pasarela de madera sobre el mar de 6 metros de ancho y 200 metros de largo. La pasarela incluirá 7 nuevas bajadas. Ahora hablaremos de las bajadas. Hacia el mar, petición realizada en su día por el colectivo de pescadores. Se reparará el espacio reservado para el estacionamiento de vehículos, que dispone de 48 plazas, que no es verdad. 48 plazas dispone este proyecto. El de ellos dispone de 36. Y se renovarán los pavimentos del paseo marítimo, así como las rampas y escaleras hacia el mar. Mentira también. Ahora, bueno, no os voy a leer toda la otra empresa porque al final es una y otra vez, repiten lo mismo que no corresponde a este proyecto. Corresponde a este proyecto. Bien. Y ahora os voy a explicar el proyecto. Bueno. Bien, básicamente lo que hacen es una paralela de 6 metros por tierra, desde el borde marítimo, 6 metros para adentro. Bien, entonces, en esos 6 metros todo lo que aparece se lo llevan por delante. ¿Qué aparece? Primero la carpintería de Casqueiro. Se cargan 6 metros de la carpintería de Casqueiro, todo el frente, pero además tienen que variar la cota, porque vienen de una cota más elevada. Entonces, quiero decir, se la cargan y además la anulan, ninguna posibilidad de recuperación. Se cargan metro y medio de la fachada de la carpintería de Caraglio, que es la que ocupa ahora Suroeste, anulando la posibilidad de que esa asociación continúe realizando embarcaciones tradicionales. Justo después, aquí tenéis las carpinterías. Bueno, esto está redibujado por encima, porque al final siempre pasa lo mismo. Cuando quieres que la gente no se entere de ciertas cosas, lo que haces es no dibujarlo. Pues cuando los planos no están dibujados, es que algo falla. En este caso, fijaros que no dibujan ni siquiera las casas que están dentro de la Seara. O sea, dibujan el frente de las casas. O sea, ni las calles adyacentes, ni Concepción Arenal. Es una infamia, vamos. Bueno, entonces, eliminan las vías de varada. Eliminan las vías de varada de los astilleros, es decir, los condenan a su desaparición. Después hay una rambla histórica que le pasan por encima, es decir, la anulan. Bueno, lo de las bajadas que decía antes, que decía, se hacen 7 bajadas, este proyecto no hace 7 bajadas, este proyecto hace -3, y hace -3 bajadas porque ahora mismo hay 4 bajadas que son anuladas y solamente hacen una porque se lo piden las mariscadoras, porque si no, no harían ninguna, es decir, -3. Bueno, después hacen un parque todo absolutamente convencional, esa vía, porque al final lo que hacen es echar un suelo, porque este proyecto de lo que se trata es echar un suelo nada más, se remata con una barandilla para evitar que puedas bajar al mar, por supuesto, porque siempre es así, es evitar que vayas al mar. Y la gran solución, ¿no? La gran solución tan repetida, cada 15 metros, banco, farola, papelera, ¿vale? Es decir, que si tú quieres ver el mar, te tienes que sentar del lado de tierra para ver hacia la barandilla y que la gente se te cruce por delante. Esta es la solución estándar que plantean, ¿no? Delante del club de jubilados, Como no, ahí no hay suelo, pues tienen que hacer una pasarela de madera. Son 30 metros de pasarela de madera, no 200 metros de pasarela de madera, como dice el alcalde y como dice el periódico. Y bueno, y en el camino, pues, porque no había más bajadas, porque si había más, pues también las anularon. Las escaleras de piedra, que hay cuatro en total, dos escaleras de piedra y dos rampas de piedra, quedan anuladas y el paseo pues no remata en el río Puntillón, ni hacen nada en el río Puntillón. Realmente se olvidan del río Puntillón una vez más, no hacen nada, ¿no? Pero el dinero, los 420.000 euros, que también eran para pavimentar las calles adyacentes, que forman parte de la propuesta, obviamente deben formar parte de la propuesta y hay dinero para ello, no están dibujadas aquí. Pero si no están dibujadas, ni están pensadas, ni están presupuestadas. Bien, echando cálculos de cuánto cuesta hacer esto se hace por menos de 200.000 euros. Esta propuesta se ha... Me refiero a la ejecución de la obra, ¿eh? Esta propuesta se hace por menos de 200.000 euros. Entonces yo me pregunto, ¿somos gilipollas o...? Porque ese dinero no se lo va a Ese dinero no se lo va a ahorrar el Concello de Moaña. Ese dinero, si se lo ahorra alguien, se lo ahorra la Xunta de Galicia. Y bueno, espero que haya quedado claro. Si queréis preguntarme algo, ahora sí. Bueno, pues pasamos ahora á intervención que ten pedido a Asociación Sueco. Hola. Boas tardes. Eu, a verdad, voume limitar a ler un comunicado que preparou a xunta directiva da nosa asociación, que di o seguinte: Diante do proxecto de paseo que está a encargar o Concello de Moaña e tamén de certos comentarios entre algúns veciños da praia de Moaña acerca da oposición por parte da Asociación Suesta a esta idea, esta asociación quere facer unha serie de consideracións que creemos que non se están a ter en conta. En primeiro lugar, a Asociación Suesta é unha asociación recreativa, cultural, sen ánimo de lucro, que ten como fins, entre outros, pois como sabemos, construcción, rehabilitación, conservación, mantemento de embarcacións de madeira tradicionais das costas galegas, así como a conservación e fomento de tradicións, costumes e actividades relacionadas co mar para os socios, persoas non socias, especialmente para rapaces e xoves, sin interese lucrativo algún. Segundo punto, a Asociación Sueste está a utilizar dende hai varios anos, máis de 10, e isto quero recalcalo ben, máis de 10 anos, o estaleiro coñecido como de Carlajo, como sede de mantemento, reparacións e garda das súas embarcacións. Terceiro, a Asociación Sueste non se opón en absoluto ao proxecto de continuidade do Paseo Marítimo de Moaña, como algúns queren facer crer. A Asociación Sueste mantivo varios contactos co alcalde de Moaña e con técnicos da empresa redactora do proxecto e sempre estivo no seu ánimo a colaboración para que este proxecto chegue a bo porto. Cuarto, consideramos prioritario e imprescindible a conservación dos asteleiros que aínda se manteñen en pé, é dicir, o asteleiro de Carlajo e o asteleiro de Casqueiro. Son das pouquísimas construccións civís que se conservan e que teñen que ver co noso pasado máis recente, o mar, os barcos, a súa construcción. É curioso que en todas as vilas, cidades ou aldeas téntase conservar e pór en valor todo aquilo que fai referencia á súa historia: castelos, torres, peiraos, muiños, pazos, canastros e un longo etcétera. E sen embargo aquí queiramos desfacernos do pouco que nos queda relativo ao noso recente pasado. 5. Os dous asteleiros en conxunto con outras construccións e terreos adxacentes poderían formar parte nun futuro a medio ou longo prazo dun proxecto museístico importante onde tiveran cabida todo tipo de recursos que ofrecer ás escolas, aos moañeses e a todos os visitantes que quisesen acompañarnos. Este proxecto museístico podería ser un reclamo turístico máis, ou o único, que poder ofertar. A solución actual que a empresa redactora do proxecto ofrece para a continuación do paseo marítimo parécenos unha solución rácana, sen ambición de ningún tipo, simplemente coa intención de unir dous tramos actualmente sen continuidade, de dous paseos. A empresa encargada da confección do anteproxecto máis do proxecto ten miras moi pobres do que debera ser un magnífico paseo marítimo. Hai solucións técnicas variadas e non máis caras co que se pretende facer. De todos xeitos, se se pensa que calquera outra solución técnica encarecería o paseo, quizáis fose preferible esperar a momentos de máis bonanza económica para facer un verdadeiro paseo marítimo, acorde co que Moaña se merece, e non hipotecar este tramo da fronte marítima moañesa. Como a conclusión, podemos resumir o anteriormente exposto en dous puntos. Primeiro, a Asociación Sueste pide unha intervención total e global sobre toda a franxa da que tratamos, recuperando, rehabilitando e poñendo en valor o pouco patrimonio cultural etnográfico que aínda conservamos en Moaña. Segundo, a Asociación Sueste non se opón á continuidade do paseo marítimo da Seara. A Asociación Sueste oponse a este proxecto encargado á empresa Lagares que non ten en conta todo o anterior. Moitas gracias. Bueno, ten ahora a palabra, no punto 8 tamén, José Barreiro Santomé. Boas tardes a todos. Señor alcalde, eu espero que cheguen a favor, que echen a favor e que estén por el progreso y bienestar social del pueblo. Porque no para llevarlo la contraria al PP no perjudica al PP, sino que perjudicará al pueblo. Ya fueron muchos nos que dijeron este pueblo y el perjudicado siempre es el pueblo. Fastidia un poco que lo que usted consiguió en menos de 2 años no lo consiguieron ellos en 8 años. Y estaban gobernando en Santiago y Madrid. Pero a unos nos abren las puertas y a otros nos dan con ellas en las narices. ¿Por qué? Porque unos hablan mucho y otros saben lo que hablan y donde tienen que hablar. Haciendo un poco de memoria en la transición, ya empezaron con el no al aterrado de la playa y Seara. Y la tierra mataba el marisco, había que poner bloques antes de aterrar. Dijeron no al pago del rodaje antes de arreglar la carretera. Llegaron ellos y lo primero que hicieron fue pasar por vía ejecutiva el pago del rodaje sin arreglar las carreteras. Y con recargo. El recaudador se marchó con el dinero recaudado, no se sabe si todavía lo andan buscando. Lo de bloques antes de aterrar, nada de nada. Debieron de encontrar el agua fría y tierra, y el marisco ya no moría, solo abría la boca y sonreía. No tuvieron problemas para hacer la aberración del aterrado de la Junquera y San Bartolomé. Esto no mató marisco, ni pasó nada de nada. Y es que estos, con pis, hacen agua bendita. No al paseo del Com, después van a inaugurar y a quitar la foto. No al pantalán, después van a la entrega de premios de los veleros para salir en la portada. No al paseo del Vaticano, y es el único paseo que quedó decente. No al polígono industrial, no a la fuente cibernética. En fin, tienen el no pegado a la lengua, pero no tienen el no para las aberraciones que han hecho en este pueblo. A ver si de una vez cambian el chip y dicen sí al progreso y bienestar del pueblo. Ten a palabra neste punto tamén Manuel Fernández Jaldo. Boas tardes. Os veciños de Moaña esperamos que por fin se poida dar solución á continuidade do paseo da Seara. Pondo fin no centro do pobo a un criadeiro de galiñas e ratas que non favorecen nada a ninguén, nin a quen nos vén visitar ao longo do ano, nin a quen utiliza o paseo, nin por suposto os veciños de Seara, que son os que, vendo paseo por un lado, paseo por outro, eles están no medio sin comelo nin beber. Vendo todo isto, pedímolle, por favor, aos partidos políticos que non fagan política con isto, que terminen con isto, que os veciños da Seara tamén se merecen ter o seu paseo. Moitas gracias. Damos a palabra ahora á Asociación de Plataforma de Costas. Boas tardes. Ramiro. O pequeno manifesto que eu vou a ler está basado en que hasta ahora nós a única información que temos é por medio da prensa e, por tanto, non sabemos nada do que sucedeu e, ao mesmo tempo, a prensa decía que se estaba paralizado o tema pola cesión, digamos, dos terrenos. Entonces, manifesto en representación da Asociación de Costas. Nós creemos que a realización deste tramo é unha obra necesaria, beneficiosa e moi esperada para todo o pobo de Moaña. Conocemos o tema por a prensa e, por tanto,. Debemos ser sumamente prudentes e respetuosos ao emitir este manifesto, sobre todo os propietarios afectados, debido a que descoñecemos o proxecto definitivo, o estado de avance das conversacións entre o Concello e os propietarios, así como os posibles preacordos. Por a nosa parte, desexamos que este proxecto, fundamentado no consenso, sea pronto unha realidade. Para terminar, como reflexión, como Asociación de Costas, queremos recordar, sobre todo os máis afectados, que despois de 14 anos de loita, con moito esforzo e elevados costes, conseguimos que as nosas propiedades foran recoñecidas. Recordámoslle a todos os afectados que isto non houbera sido posible sin a axuda e voluntade política de personas moi concretas, entre as que se encontra o actual alcalde de Moaña, señor Ferreiro. Pedimos públicamente ao Concello e aos afectados sexan moi xenerosos nas súas conversacións e cheguen pronto a un bo acordo sobre esta primeira fase de cesión dos terrenos. Concluindo, estamos convencidos que habrá acordo e se fará un gran proxecto do que todos nos sentiremos orgullosos. É o que estaba escrito ahora a intervención do presidente. Ah. Algunha palabra máis? Moitas grazas. Un segundo. Es una aclaración, es importante. Un segundo brevemente, porque hai máis Lo único que quiero decir es que la intervención que os puse delante y que os acabo de enseñar, que va por fuera, cumple la ley de costas, porque parece que también justificaba que la ley de costas no permite eso, y la ley de costas, con la ley de la mano, por supuesto que se puede hacer. Es algo muy importante, nada más. Gracias. Bien, ten a palabra ahora José Gallego Pérez. Bueno, pasa, se non hai unha intervención máis, pasamos a palabra aos grupos políticos. Intervencións, señor Millán. Sí, eu vou ser moi breve, ou intentarei ser moi breve, porque creo que está dito, grabado todo, e creo que o secretario tamén tomaría nota na acta do que se dixo aquí na noite de hoxe. Está mellor explicado non se pode. Quen non o queira explicar, que non queira entendelo, que non o entenda. É problema del e dela. Pero explicadísimo quedou nas dúas primeiras intervencións. E, desde logo, alcalde, a mí pásame o que lle acaba de pasar a usted, levanto o pleno e voume chorar á alcaldía. De veras, con todo o respeto, ou póñome, ou métome debaixo da mesa, ou como usted queira dicilo. Pero con ese comentario abondo. Efectivamente, a todos os que seguimos o asunto pola prensa, porque sendo portavoz do BNG, ata agora eu puiden coñecer os datos fundamentais deste proxecto pola prensa, nos cadraba moi mal que para un tramo de apenas 200 metros houbera que facer 700. Digo, eu cheguei a pensar, xa intentando pensar que había algo de lógica, que faltaba a reparación do camiño do paseo todo ao longo da Seara ata chegar á praza, sendo bos e pensando ben. Cheguei a pensar que de onde salían os 48 aparcamentos, onde ia meter os 48 aparcamentos? Intentando ser bo, pensei, bon, referirase ao aparcamento da Casa do Mar que se vai reformar ou algo polo estilo. É dicir, intentaba encontrarlle unha certa lóxica a aquilo que vía e que non tiña lóxica por ningunha parte. Ora ben, coa explicación que acaba de dar o arquitecto inspirador do primeiro proxecto, pois xa o entendo todo, efectivamente. Alguén meteu os planos dun proxecto coa memoria de outro e a usted non lle explicaron unha cousa era dunha cousa e outra cousa era de outra cousa. Entón estivo bastantes meses vendendo unha moto que non anda. Estivo vendendo unha moto que non anda. Nese caso, tamén, a honradez era pedir desculpas a quen redactou este primeiro proxecto sobre o que vostedes se inspiraron, vistas as obxeccións que se lle puxo, retiralo e empezar de novo. Debería facer iso, pero creo que non o vai facer, porque usted con isto busca outras cousas que non vai facer ningún tipo de paseo, nin rexenerar ningún tipo de zona. Paréceme a mí. O BNG vai opoñerse a este proxecto. O BNG vai opoñerse a este proxecto. Eu digo, quen queira entender, que entenda, que non é moi libre de crer o que lle pareza, pero, por favor, teñen vostedes a obriga tamén de escoitar os argumentos dos outros. Creo que falou xente aquí de bastante peso, bastante responsable, que explicou moi ben como é todo, como foi todo. E non fun eu que o dixo. Entre outras cousas, porque non podía explicalo, pola sinxela razón que o BNG tivo acceso ao fundamental deste proxecto hai uns días. Cando chegou este proxecto, o BNG non participou para nada na súa redacción. Alégrome que discutira moito vostede cos propietarios, pero precisamente cos primeiros que debería falar, que eran os grupos que están na oposición, non lle dixo vostede absolutamente nada. Nada. É máis, o proxecto está datado no mes de agosto, pero os planos fundamentais do proxecto, que incluirían o seu trazado, incluirían o que era a serie de expropiacións que había de realizar, onde se quitaría, como se vai construir, como se vai facer a obra, estaban desaparecidos. Estaban desaparecidos desde o mes de agosto, cando vin pedir aquí a mirar o proxecto, ver eses planos, agosto, 1 de setembro, dixéronme que non estaban, e contáronme varios contos. Durante meses non existiron. Únicamente había o que o alcalde trasladaba aos medios de comunicación. Entón, interés en consensuar a actuación cos grupos da oposición non houbo ningunha. Extráñame moi moito que non habendo ese interés, houbese o interés de consensuar algo cos propietarios e cos colectivos afectados. Extráñame, pero se vostede di que o fixo, tamén vou darlle tamén esa marxe de confianza. Imos ver, o proxecto, o BNG rechazo, basicamente polas razóns que expuxo Juan Rivas, aínda ampliadas. É un proxecto simplemente para facer o paseo entre un punto e outro punto, cando esa zona require unha actuación integral. E hai que definir os criterios de toda a actuación integral, desde un punto ata outro punto. É moi curioso que os accesos ao mar, e reincido, os accesos ao mar dos que algún se aproveitou e fai uso privado, deses non se di nada. É moi curioso que espacios que son públicos e das institucións oficiais, sobre iso non se di absolutamente nada. É moi curioso que para o espacio libre que hai neste momento fálase únicamente de vamos poñer un parque infantil que así contentamos a algunha xente máis e vende un pouco, viste máis. Pero non se observa que aí hai que realizar unha acción integral de rexeneración urbana. E con este proxecto non se van ni de aí ni as galiñas, creo que ahora as botaron, pero é probable que volvan, tampouco pasa nada, porque ademais ahora vanlle poñer uns cierres en condicións, xa non escaparán as galiñas de aí, nin está garantizado que non vayan volver a almacenarse, como en tantos tempos, caixas de bebidas, ou se fagan aí actividades nocivas e incluso actividades que están sometidas ao réxime de sanidade. Este proxecto non garantiza nada diso. Non garantiza nada diso. Iso o máis anecdótico. O fundamental é o que se expresou, o que expresou o presidente ou portavoz da Asociación Sueste. Aí temos dúas auténticas xoias. E igual, moitas veciños e veciñas non son capaces neste momento de entendelo. O noso papel, nese caso, alcalde, o seu e o meu, é valoralo e explicalo para que se aprecie. Esas dúas xoias son Dúas carpinterías de ribeira, dúas edificacións desas tan pobres que son tablas, tellas que se caen, que están rotas, madeira, paredes máis ou menos estables. Pero miren, a carpintería de Ribeira foi parte da vida de todo o litoral galego desde a segunda metade do século XIX. Se temos algo de riqueza, non só en Moaña, senón en boa parte do litoral galego, é en gran medida polo traballo dos carpinteiros e das carpinterías de Ribeira durante case 70 e 80 anos. E hoxe en día están desaparecendo totalmente do litoral galego. É normal que ninguén vai a facer os barcos de pesca, ten sentido, outra vez a carpintería de Ribeira. Pero, sin embargo, en moitos sitios estáse recuperando as embarcacións tradicionais e a función de estaleiros. Ora ben, aínda non se recuperou ningunha carpintería de Ribeira en toda a costa galega. Ningunha. A única carpintería de Ribeira da que se fala é da de Bueu, o estaleiro de Curro, e únicamente foi declarado un ben a protexer. Déuselle protección, pero aínda nin siquiera se lle moveu unha tella. Saben vostedes onde teñen que ir algún día, ou terán que ir algún día, se se bota abaixo isto, para mirar unha carpintería de Ribeira? Pois terán que ir a Portugal, a toda a costa portuguesa, pois, a Madeira, entón... Silencio, hombre! Entón diranlle aos seus netos ou bisnetos: miren, efectivamente, mira, alí en Moaña habías como estas, eran como estas, aquí facíanse os barcos, pero aquí non quedará ningún. A carpintería de Ribeira, as dúas carpinterías de Ribeiras que temos aí constitúen o centro dun conxunto museístico dun valor excepcional. Calquera actuación que atente contra esas dúas edificacións, co que son, co que representan, incluso con aquilo mínimo que vos pode parecer mínimo, como é o simple carro de acceso ao mar. Iso é un atentado. Iso é un atentado. E pensar que temos ao noso arredor o Museo Massó, a poucos quilómetros. Pensar que ao outro lado da ría temos o Museo de Alcabre. Pensar que en Moaña podería facerse un museo da carpintería de Ribeira e incluso desexar que Cangas recuperase a idea e puxese en marcha de facer o museo da balea, dotaría a toda esta zona dun atractivo excepcional en toda a península. Silencio, hombre. Alcalde. Por favor. Só con palabras. Alcalde, hai que moderar o tempo. Leva unha hora alí murmurando e vostede está mirando por xa. Vostede ten a obriga de moderar. Só manda calar cando falan de alí. Modere o pleno. E sempre con alcalde. Un conxunto museístico só comparable co que se podería encontrar nestes momentos, o mellor, na Bretaña francesa. E nós, se tomamos decisións equivocadas, o que estamos é contribuindo a cargarnos esas posibilidades e ese patrimonio. Desde logo, para iso, co BNG non van vostedes a poder contar. Dado que hai moita presa e as cousas xa foron moi ben explicadas, volvo a dicilo, só sinalar algo. Presentan vostedes, ademais, un expediente tremendamente incompleto e con erros en moitos aspectos. A xustificación da utilidade pública é completamente arbitraria. Parece recortada da construcción dunha beirarrúa, cando estamos falando de cousas de bastante máis importancia e trascendencia. Sen a declaración de utilidade pública Ten que estar perfectamente xustificada. A necesidade de que se expropie a un veciño e non se expropie a outro, ou non se reconduza un proxecto por outro lugar, ten que estar convenientemente xustificada, porque se algo garantiza o ordenamento xurídico, primeiro, é un trato igualitario e, en segundo lugar, o rexime privado da propiedade. Estamos falando de expropiacións, estamos falando de quitarlle a un veciño algo que lle corresponde, sexa unha terra, sexa un uso, sexa un dereito de expropiar. Ten que estar moi xustificado. Non vou a entrar en todos aqueles aspectos que son débiles no expediente que se nos presenta. Naturalmente non estou para dar pistas a quen poida utilizar algún día os acordos que aquí se tomen no xulgado, pero tamén debo advertir que para min, para o noso grupo, <clears throat> hai bastantes posibilidades de que de chegar a aprobarse <clears throat> este expediente sen o acordo de todos, por un consenso, probablemente acabe impedido nos xulgados e con graves, penso eu, consecuencias incluso económicas para o Concello. Remato xa, só me queda unha cousa. De todos modos, que o actual goberno e alcalde, polas razóns que fosen, descubrisen que tamén hai unha figura no ordenamento xurídico que é a expropiación, e que o interés público, aínda que neste caso o interpreta ou explica dunha maneira moi particular, está por enriba dos intereses privados. Por fin se aproxima a iso, que hai 3 anos e 4 anos vostede tanto combatía. En calquera caso, para facer experimentos de expropiacións e acabar de saber como se fai, doulle outras dúas posibilidades. Hai iniciado un expediente de expropiación na carretera de Baixada a Guía, que quedou perfectamente listo e, desde que chegou vostede ao goberno, está aí parado. Un tramo de beirarrúa de aproximadamente 30 metros que obriga a todos os veciños desa zona a baixarse da beirarrúa, andar polo frente de dúas casas que non quixeron ceder para poder subir a outra beirarrúa. E aí sí que é un tramo perigoso, e onde hai utilidade pública. Deixamos o expediente feito. Deixamos o expediente feito. E desde que chegou este goberno está paralizado. Parece ser que hai veciños que teñen dereito a que non se lle toque un pelo e outros, polo visto, son os que lle interesan ao señor alcalde. Unha vez feita esa experiencia, se quere vostede redondear o traballo, hai outro expediente de expropiación moi fácil, e que tamén o ten usted aí na man, que é o daqueles veciños que non queren chegar a ningún acordo, nin pagando nin sin pagar, en Sisalde para poder construir o centro de saúde, que ese sí que é de utilidade pública, e son máis de 4 millóns de euros de financiamento para Moaña, non 400.000 euros, onde probablemente, se tiveran vostedes tanta decisión, poderían terlle dado bastante para adiante o asunto. E aí estamos falando de 5, 6, 7 propietarios, e incluso menos, se se falan as cousas en condicións con eles, para unha obra de auténtica utilidade pública, para a que cabe a vía da expropiación, para poñelo a disposición da Xunta e que dispoña a redacción do proxecto e o financiamento para o futuro centro de saúde de Moaña. E aí está paralizado, porque os veciños non queren. Hai veciños que se non queren non se fai nada. Pero hai veciños que, polo visto, queiran ou non queiran, a ser o que o alcalde lle pareza. O BNG vai votar en contra deste expediente. tema varios meses na prensa, según vostede con reunións nos veciños, e con estes grupos non se reuniu en ningún momento, nin nos preguntou que pensábamos do proxecto que hoxe se trae aquí. O Grupo Socialista sí quere o paseo, pero non quere ese proxecto que se trae aquí. Pero, aínda por riba, un proxecto que na proposta non concorda co que está enriba da mesa. Entón, nos preguntámonos como se pode traer unha proposta ao pleno para adoptar un acordo cuyo punto 10 se refire a outro proxecto de outro arquitecto. A ver, alcalde, eu teño aquí o proxecto, os dous proxectos. Explicareino despois. Espero a súa explicación, porque xa lle digo, o que está recollido no punto 10 da proposta non corresponde co proxecto que hai aí, ni coa documentación, polo menos, que onte había había dentro do proxecto. De todos xeitos, xa lle digo, nós non estamos de acordo con este proxecto, si queremos paseo, pero con outras alternativas, respetando os elementos que alí hai, e non me vou a repetir máis, porque concordo perfectamente co que expuso o arquitecto Juan Rivas e co que acaba de comentar Millán. Entón, pola nosa parte, este proxecto non vai a ter o apoio. Penoso que non houbera estado aquí a empresa Lagares, porque quizás foi un error meu que a empresa Lagares non estuvera aquí para rebatir o que dixo o anterior técnico, porque este é un proxecto pois dunha empresa, como pode ser a do señor Rivas, como pode ser a outra empresa ou calquer técnico de Moaña. Pero asegúrovos unha cousa, que este proxecto corresponde exclusivamente ao que di, e iso que non ten que dicir o técnico, é máis, eu non tengo que dicir porque, a ver, eu de planos aínda entendo algo, e vos os planos levan un tempo aí, e eu mirei que pode ter error ou non pode ter error, pero tedes que pensar unha cousa, eses tres ofertas, cada técnico presentou o seu proxecto, e os tres no mismo día, e os técnicos do Concello abriron, evaluaron durante uns días o proxecto de Juan Rivas, o proxecto de Lagares e o proxecto de outra empresa. E non detectaron, ou polo menos non fixeron constancia na secretaría no seu momento que había un error nin que había ningún problema. Vale? Foi evaluado polos técnicos deste ayuntamiento. E eu creo que se está poñendo en entredito a valoración que fixeron os técnicos dese concello, porque esa valoración non a fixeron ningún grupo político, ni o BNG, ni o Partido Socialista, ni o PSOE, ningún, ni o Partido Popular, ningún. Eso foi os técnicos valoraron os tres proxectos, perdona, os proxectos, por favor, Juan Rivas, o proxecto encima da mesa e os técnicos deste ayuntamiento foron quen o valoraron e quen dixeron pertenece esta oferta, independientemente dos errores que poida ter calquer proxecto, que non digo que poida telos, pero que sí pediremos no seu momento que a empresa Lagares que revise este proxecto. Independiente, eu o que pido que seamos conscientes de que se trata de organizar unha gran zona de Moaña, un gran proxecto, e errores pode habelos, eu non sei porque tampouco non son técnico, e se hai algún error ou por algún motivo, vai haber unha exposición pública para que calquera teña oportunidade de corregir os errores, tanto sea a través do concello, sea un grupo político, sea unha plataforma, sea un veciño. Pero realmente eu creo que neste proxecto foi evaluado, e foi estudiado, non este solo, senón as tres ofertas minuciosamente por os técnicos deste ayuntamiento. E os técnicos deste ayuntamiento, despois de facer a evaluación, decidiron que había que adjudicarllo a Lagares Obras. Iso é o que teño que dicir, lles guste ou non lles guste. Podo? Sí. A ver, vostede estáse referindo ao proceso onde se adxudica o proxecto. Nadie está falando do proceso onde se adxudica o proxecto. Pode gustarnos máis ou menos, cada un podemos ter un criterio diferente. Estamos falando de que nunha proposta da alcaldía sobre a aprobación dun proxecto non concorda o proxecto co punto 10 da proposta. Eu creo que está o secretario aí que revisa a documentación, porque o que se nomea no punto 10 da proposta da alcaldía non é dese proxecto. Eu repito, vamos a falar coa empresa Lagares que o comprobe, pero eu estou... Pero que non é cuestión da empresa. No, pero que foi evaluado por os técnicos deste ayuntamiento. Foi evaluado por os técnicos deste ayuntamiento. Pero que nadie, a ver, eu non sei que quere dicir, nadie está cuestionando a valoración que fixo os técnicos. Estamos dicindo que ti firmas unha proposta de alcaldía no que o punto 10 estás dicindo que ese proxecto leva un parque infantil que non o leva, no que estás dicindo, no, non leva. No, hai un xardín, non hai ningún parque infantil. No, leva un parque infantil. Colle o proxecto. Colle o proxecto. De que teño o proxecto aquí? Oportunidade de falar. De madera. Lo ve, claro, que no, estás equivocado. Os habéis equivocado. E ti non podes estar equivocado. Que os habéis equivocado. E ti non podes estar equivocado. Puxeche o rabo ao revés. Puedo estar Que tú leíste este proxecto, lo viste. Sí, claro, No, por supuesto. no, Tiene 700 no, metros de cartel. Non viñeche por aquí. Tiene 200. Juan. Claro, lo he visto, lo he traído analizado. Juan, Lo he traído o proyecto analizado. está aquí. O proyecto Lo he está aquí. traído analizado. Habéis cometido un error. O proyecto, No es reconocerlo. Juan, ti mirache a copia deste proxecto, ti viñeche aquí Reconoce e revisaste o proxecto, no. Reconoce tus errores. No, non revisache este proxecto. O sea, que ti non podes saber o que Tendrás que está reconocerlo mañana, porque es evidente Bueno, que habéis pois cometido mañá invítote a que veñas aquí e que revises o proxecto. Eu vou chamar á empresa de Agares e que o mire ¿Cómo puedes defender algo que es indefendible? No, pero Juan, te estás equivocando, de verdad. Se estás equivocando. Habéis cogido un trozo de mi memoria para meterlo ahí. No, No corresponde, que esos datos no corresponden. Ti fixeche un proxecto que é tan defendible como a outro. Pero eu creo que estás poniendo en juicio. Tino, que conste en acta que en el punto 10 de la propuesta que el alcalde nos trae a este pleno habla de 700 metros con 250, como dijo Juan, que habla de 48 plazas con el proyecto de Lagares son 36, que habla de un parque infantil cuando en el proyecto no se contempla, habla de renovar los pavimentos y la zona interior cuando en el proyecto no se contempla. Entonces yo no sé si el alcalde quiere que aprobemos una propuesta que está basada en mentiras o no sé qué nos trae este pleno. Estás equivocado. Que está o proxecto. Sí, hombre. Pasamos á votación. Votos a favor. Votos en contra.